Benvidos a Santiago Sí, no programa de hoxe imos falar, entre outras moitas cousas, de Ecosetalia, unha empresa galega que trata de exportar cogumelos dende aquí ao resto de Europa. E por eso a frase de hoxe ten que tratar sobre este tema. É unha frase de Tristán Bernard que di: os amores son como as setas, un non sabe se son venenosos ata que xa é demasiado tarde. Cabeceira. And everything may just turn out right. You shouldn't be frightened. It's still undecided. And everything may just turn out right. Hai galegos espallados por todo o mundo e dende hai un ano e medio hai outro horizonte, que é que existan setas galegas tamén espalladas por todo o mundo. Que estou a contar? Non to leei. Teño aquí a José Mouriño que vai me explicar todo o referente a Ecosetalia. Benvido, José Mouriño. Boas, que tal? Dicía eu que, eso, que hai galegos espallados por todo o mundo, pero que dende Ecosetalia queren que estea en tamén as setas galegas, máis concretamente neste momento as setas lucenses, espalladas por todo o mundo, non? Así é, o que pretendemos é pois, un produto que nace nos nosos bosques, que nace nos nosos prados, nas nosas leiras, pois que, sendo un produto de calidade abundante, pois que bueno, a xente en Europa pois, poida consumilo a un precio axeitado e que bueno, pois podamos sacar un beneficio que ahora mismo pois, moitos casos está producendo no monte. Moitas veces o consumismo que fai é que nós teñamos imaxes de produtos que non son realmente a orixe dese produto. Por exemplo, compramos bandexas de champiñóns ou de setas. As setas normalmente veñen como máis limpas, pero os champiñóns veñen con esa especie de area estrana que non é area negra. Entón, xa temos como preconcebido que esa é a orixe do champiñón, que está moi bon, pero bueno, é como de consumo rápido, non? Pero eso crease en invernadoiros. Claro, aquí teríamos que un pouco diferenciar o que é a seta cultivada respecto ao que é a seta recollida nos bosques, non? É dicir, a seta silvestre. Nos dedicámonos fundamentalmente ao que é a seta silvestre, é dicir, recollida e recolectada, a recolección. Hoxe en día Primeira pregunta. Sí. Primeira pregunta é a mellor pregunta bastante estúpida. Non se sementa a seta nace espontaneamente. A maior parte das especies que nos traballamos son setas que, ou hongos neste caso, que non han sido capaces de ser cultivados todavía. É dicir, hai moitas iniciativas en moitas universidades de intentar cultivar, por exemplo, o Boletus edulis, pero eso todavía non se acadou, e por ahora siguen sendo setas silvestres que a única maneira de collelas, recolectalas ou atopalas é de maneira espontánea nos bosques galegos, non? Entón, hai que diferenciar o que é unha seta cultivada, como pode ser o champiñón de París, como pode ser o Pleurotus ostreatus, respecto a un Boletus edulis ou un níscalo, que son setas que son silvestres, que non se poden cultivar. Por que elexir a zona das montañas de Lugo? Bueno, nos pensamos desde o principio que, primeiro, teñamos que diferenciarnos de setas que proveñan de outros mercados moito máis agresivos, que a mellor maneira que acollernos o que é o Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica de Galicia, que ten unha norma e unhas instruccións pois, para acreditarse como produto ecolóxico silvestre. Esas normas pois, recollen unha serie de condicións necesarias para que esos produtos poidan considerarse ecolóxicos silvestres, e unha delas é pois, que estén afastados de zonas de tráfico rodado intenso, de depuradoras, de incineradoras, de vertedoiros. Eso é moi importante, tamén para a xente que de repente vai pola rúa, nunha rotonda, se pon a coller. Claro. As setas son esponxas, entón chupan todo. Totalmente de acordo, é dicir, as setas son uns hongos, neste caso uns vegetales, que teñen unha tendencia a absorber metales pesados e outros contaminantes, e polas súas propias características morfolóxicas e biolóxicas. Entonces, se nos dedicamos a coller setas, por exemplo, como ti falas, dunha rotonda, como pode ser algo moi habitual o Coprinus comatus, que se atopa en calquera xardín, por exemplo, aquí en Santiago, pois probablemente sexa unha seta contaminada con metales pesados frutos pois, dos escapes dos vehículos, dos neumáticos, etc. Entonces, esta outra maneira de recollida pois, é unha maneira de garantizar que eso non existe. Ecosetalia,
recollen as setas na zona dos Montes de Lugo, aparte, vos explicades que está, creo que entre 600 e 1100 metros de altura. de altura, tamén garantides de algún xeito que a recolección non sexa respetando, por se chama ecosetalia, respetando uns principios ecolóxicos, non hai emprego precario, bueno, hai unha serie xa non é simplemente a laboura de recoller a seta e vendela, senón hai como unha filosofía ao redor dese proceso, non? Efectivamente, dentro do que é a nosa responsabilidade social corporativa que redactamos e mantemos na páxina, precisamente porque estamos convencidos dela, é o intentar promover o emprego dos propios comuneiros dos montes, é dicir, que non só teñan un recurso como é a madeira deses bosques, que, por certo, con os precios moi baixos hoxe en día, que non lles permite sacar unha rentabilidade axeitada ao monte, senón procuramos darlle un plus a eses rendementos que queren ter, e o caso de autoemprego recollendo setas é moi interesante, porque as setas acadan un precio en temporada que se un recolector con experiencia quere dedicarse a este tipo de actividade, pode sacar uns beneficios bastante honorables. A idea de Ecosetalia é partir de Galicia e espallarse, en principio, por Europa, non? E a miña outra pregunta que a xente quererá saber é, pero non hai ninguén que faga este traballo? Ou, por exemplo, de onde ven a seta que hoxe en día recibimos en España? A seta que hoxe en día recibimos en España, sobre todo fora de temporada, en temporada tamén, tomamos como temporada... Insistimos en que estamos falando de seta salvaxe, non estamos falando das setas de bandexa que se atopa en calquera supermercado en todo o ano, sino estamos falando de seta salvaxe. O que a temporada de seta fresco en España vense establecendo desde outubro a decembro. Eses son os meses máis fortes de seta en fresco, non? E fora deses meses, e tamén nestes meses, hai unha intrusión de produtos que veñen da Europa do Oeste, de sitios como repúblicas soviéticas, repúblicas yugoslavas, zonas incluso afectadas pola catástrofe de Chernóbil, coa preocupación que eso conleva. Entón tampouco é por falar mal dos outros, sino é porque veñan da Europa do Oeste que teñan peor calidade. Pero aí danse dous factores, ou podíamos asignar dous factores. Unha, que a recolección é un pouco a todo que leve por diante, non? É correcto, a recolección, non só que intentamos en Ecosetalia e tamén introducir o que os métodos de recolección sostibles, é dicir, non utilizamos medios mecánicos para a recollida, recollemos sempre de día, respetamos o que é o ciclo reproductivo do hongo, é dicir que... O que estás a dicir é que vai a persoa, o señor ou a señora que se dedica co seu coitelo e vai seta a seta recollendo. Nos utilizamos o coitelo solamente cando é estritamente necesario. É dicir, hai moitos estudios e diferentes autores e hai un debate de cal é o mellor xeito de recoller setas. A norma do CRAEGA, do Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica de Galicia, nos indica que utilicemos simplemente ese coitelo, esa especie de mini fouciño para recoller esas setas única e exclusivamente cando xa estritamente necesario. É dicir, cando o hongo teña risco de resquebraxarse ou romperse na extracción, porque entonces sí que estaríamos incurrindo nun, digamos, pequeno defecto, porque estamos deixando unha parte do hongo que pode infectarse, pudrirse, contaminar o micelio e que non salga máis hongos. Entón, senón, arríncase ca man? Arríncase coa man moi despacio, con moito cuidadiño, e no caso no que vexamos que é unha seta que é complicado extraer, sí que empregamos o minifouciño para extraela. Non utilizamos rastrillos noutras zonas de España, e históricamente a xente empleaba rastrillos removendo humus, removendo o subsuelo, e iso que fai é romper o micelio e necesitar outros 20 ou 30 anos para que ese micelio se recupere e que podan volver a salir setas nese lugar. E despois tamén o que me contaba José antes de comezar a entrevista é que esa seta que chega de Europa do Oeste ata aí ben pouco que pasaba con ela. Ata aí ben pouco, estamos falando de 2, 3 anos, facíanse controles de radioactividade, por exemplo. É dicir, unha xeta que chegaba de Bulgaria, chegaba a Madrid, e sometíase uns análisis radiolóxicos, de radioactividade, non radiolóxicos, para ver se esas partías tiñan contaminación por radioactividade, e efectivamente había moitos positivos. Nos, precisamente, o que intentamos é esa fracción do mercado de clientes que queren ter unha tranquilidade nese aspecto, sobre todo mercados europeos, onde o tema do produto ecolóxico e o tema desa sostenibilidade está moito máis desenvolvido que en Galicia e que en España, por extensión,
pois estamos darlle ese plus, ese valor engadido, que é precisamente o que queren e o que queren pagar. Vos a vista tedes posta en Europa, pero se eu quero mercar setas Sen ningún de tipo de Santiago de problema. Compostela, non hai Tamén, ningún problema. non hai problema. Nós temos habilitado unha páxina web que é www.ecosetalia.com, que é o lugar onde pois temos un comercio electrónico para que a xente pode facer uso dele e mercar seta fresca en temporada, é dicir, deses meses nos que temos producción, é dicir, non importamos seta de outros lugares para ter fresco todo o ano, senón que respetamos os nosos tempos. E o resto do ano pois, temos seta conxelada, tamén estamos desenvolvendo patés, setas deshidratadas en seco, risotos, etc., para ter un comercio máis estable todo o ano. Despois imos a meternos nesas especialidades novas, pero será carísimo. Porque claro, si temos a un señor ou unha señora recollendo, eso ten que ser prohibitivo. O que viña ocurrindo nos mercados dos hongos, dos cogumelos aquí en España, era que nos tiñamos precio de industrias transformadoras que están ubicadas en Cataluña, no País Vasco, en Navarra, empresas que efectivamente ali tamén recollen seta, pero a maior parte da produción ven comprada de outros lugares de España ou incluso de outros sitios de Europa. Que ocurría? Que existían, pois, polo menos hasta 3 intermediarios entre que o recolector no monte apaña os cogomelos e os vende a unha empresa deste estilo. Nos o que facemos é detectamos no seu momento que estaba chegando seta a Italia a un 200 ou 300% máis cara do que nos a recollemos aquí en Galicia, e nos fixemos a pregunta de por que non podíamos eliminar eses intermediarios, que non que facían era estender o tempo de transporte da seta, polo tanto, pérdida de propiedades asociadas, e poñelas nos cos nosos propios medios e cos nosos propios transportes no cliente, na porta da súa casa. Entón, a través da páxina web, dicíalle eu antes, porque, bueno, mirei os prezos e a verdade é que están estupendos tampouco. Pois para que vos falades unha idea, hai 1 kilo de seta troceado, non sei que tipo era de... Boletus edulis. Un boletus edulis troceado, e non chega aos 9 euros. Sí, menos de 9 euros. 1 kilo, 1 kilo de seta, que 1 kilo de seta ainda faz cousillas. Cando trae unha bandexa destas pequerrechas? 200 ou 300 gramos. Sí, non, pero eso non chega aos 300, debe traer como 200 gramos. O que te iba a dicir, na tempada de setas frescas, bueno, dispoñedes, distribuídes ese tipo de produto, e o resto do ano hai seta conxelada, Efectivamente. que supoño que mantén todas as propiedades, non? Si está ben feito o proceso de... Sí, explico. Nos facemos un congelado rápido, é dicir, a seta que non sale en fresco, a seta que nos detectamos, porque o mercado das setas é un pouco máis ou menos parecido da bolsa. En función dos precios do mercado de París, do mercado de Italia, pois establecen os precios no resto da península, porque a maior parte da seta vai a eses mercados. Entón, se nos vemos que non sale a seta a un precio xeitado, ou que non sale precisamente porque non hai demanda, o que facemos é conxelala inmediatamente. Desa maneira, mantemos as súas propiedades e temos produto conxelado para a venta pois, a hostelería, a particulares o resto do ano. E tamén ese produto conxelado sírvenos como materia prima para a realización posterior de patés e outros subprodutos. Patés de setas. E eu lle preguntaba, e isto está bo? Está boísimo. É dicir, os patés de setas é un produto que xa ten uns anos de historia, as cremas de toda a vida, sobre todo no tema das taperías, no tema do autoconsumo na casa, esa persona que chega a casa de traballar e quere facerse unha tosta e colle un paté fais unha tosta con un Claro, xamón, e que etc. se ti o pensas en frío, non? Dis, paté de... Bueno, todo isto é educacional, ao final. Paté de setas. Entón, pensas, coller un cacho de pan, poñerlle paté de setas, pero claro, cando che di José, sí, pero ponlle unha lonchiña de xamón. Xa a cousa xa vai collendo como corpo, non? E dis, Claro. isto ten que estar moi bo. Igual que ti, cando te fas un revolto de setas, pois Sí. botas de ovo, cebola, allo, Claro. e tamén un pouquiño de sustancia, como digo, pois tamén ocorre o mesmo cos patés. Os nosos patés son tamén ecolóxicos, e o único que levan é hongo, cebola, allo, pimienta, aceite de oliva e auga. É dicir, non levan ningún tipo de aditivo. Polo tanto, ademais é algo interesante, poden utilizarse como materia prima na hostelería. É dicir, a xente que queira utilizar ese paté como guarnición ou como un componente máis dun preparado para nun plato final, pois pode utilizarlo tamén dun mesmo xeito. E despois tamén está o deshidratado, a seta deshidratada. O deshidratado pois é unha técnica de conservación da seta. A técnica de toda a vida, que tampouco estamos a Toda a vida, inventar nada. fixéronse curtidos e deshidratados de sempre, e o que facemos pois é a partir da seta fresca neste caso, é dicir, porque nos non só derivamos parte do que non se vende diariamente a conxelado, sino que utilizamos tamén unha pequena fracción
para facer deshidratados. Por que? Pois porque o mercado deshidratado é moi interesante a efectos de volumen, é dicir, a seta deshidratada ten moi pouco volumen, é fácil de transportar, fácil de guardar, e pódese manter moitísimo tempo. Conxelado ten unha caducidade pois, de ano e medio, 2 anos, mentres que o deshidratado, pois, ben conservado, pode durar anos. E o deshidratado é que polo hidratar na auga e incluso se vas facer un risotto, esa agua cola la posita en algunha arenilla ou calquera cousa e podes utilizala incluso para facer un risotto e colle ese saborciño. Oye, que está moi ben isto de Ecosetalia, Ahora marchades ou marchan os responsables e a xente que puxo en marcha Ecosetalia a Alemania dentro de pouco e a abrir camiño que o... Sí, xa estivemos a finales do ano pasado na feria Nosial en Francia, en París, que é unha das ferias de alimentación de Europa, pero quizás non está especializada en produtos ecolóxicos. Foi unha feria moi interesante, pero ahora vamos ao Biofac en Nuremberg, que é un lugar máis, digamos, máis especializado para o mundo ecolóxico, é dicir, se tes un produto ecolóxico e queres vendelo en Europa, pois tens que estar aí, e intentaremos, pois, seguir nesta línea ascendente, intentar facer clientes, intentar facer ventas e seguir desenvolvendo os nosos produtos. Pois a Ecosetalia, primeiro non, a vista está posta en Europa, pero tamén está posta en Galicia e en España. E despois tamén, que non o dixemos en ningún momento, e o mellor, pois non é obvio, pero fan venta tanto o por menor como o por maior. Efectivamente, temos líneas habilitadas mediante páxina web, mediante teléfono, para eses clientes mayoristas ou para eses clientes minoristas, de maneira que non queremos perder ningún tipo de cliente, somos permeables a calquera tipo de demanda. José Mouriño, moitas grazas. E, sobre todo, gustame moito que escollerades unha zona nosa e tamén que respetarades tanto o espazo como a xente que traballa nesa zona ou que sempre explotou esa zona, que eso tamén é moi importante a hora de emprender un negocio. Nos estamos convencidos de que a resurrección económica de Galicia ten que vir desde o rural e apostamos por elo. Pois nós apostamos tamén por Ecosetalia, por eso estades aquí. Moitísimas Moitas grazas. gracias a ti. E nos marchamos agora, ímonos á rúa, imos ata a tenda Cuplé Santiago, e como sempre, ali daránnos interesantes consellos sobre moda. Cuplés es una firma española, tiene las fábricas en Elche, en Alicante, diseña y fabrica todo en España. Cuplé va muy por delante de la moda, va siempre un año adelantado, tiene los colores y los diseños avanzados al año en el que estamos. Tú puedes ver una colección de un invierno que lo vas a ver parecido en otras firmas al año siguiente. Cuplé no es solo calzado, tiene la colección de bisutería, tiene la de ropa. Tú puedes venir a la tienda y te hacemos un look completo tanto de calzado, bisutería, ropa, patines para cualquier evento. En Cuplé puedes encontrar tanto looks de día como de noche. Después depende de la prenda y de los complementos que nos pongamos, tanto calzado como bisutería, podemos hacer un look de día o para un evento en especial. Imos agora ata Innova Dental. Ali escoitaremos os mellores consellos sobre saúde bucal. Es habitual que la gente, cuando tiene un problema gengival y las encías empiezan a sangrar, se le da poca importancia y piensa que para ellos es normal, y denota una enfermedad activa que condiciona lo que con el paso del tiempo acaba en lo que la gente vulgarmente le llama piorrea. Es un cuadro en el que luego los dientes se van aflojando y que además la importancia que tiene es que afecta a toda la boca, no afecta a una pieza que se afloje y se pierde ella, sino que todas las piezas van en cadena. Las encías forman parte de una barrera defensiva que protegen los dientes y el hueso que los sujeta. Y de hecho, hoy en día la Sociedad Americana de Cardiología y otras sociedades médicas han establecido una relación directa entre las enfermedades en las encías y problemas cardíacos. También hay una relación importante entre la diabetes y las encías, de manera que hay una
ambivalencia en la progresión de una y de otra. O sea, encías que están mal hacen que una diabetes vaya más rápidamente mal y sea más difícil de controlar. Si tenemos una boca sin gérmenes, que está correctamente cepillada, normalmente vamos a tener muy pocos problemas en las encías. Lo que ocurre es que cada vez que comemos se va formando placa bacteriana que luego se transforma en sarro, y esa respuesta de nuestro cuerpo hacia ese sarro es lo que condiciona que la enfermedad de las encías progrese de una manera u otra. Con una cierta cantidad de sarro hay gente que desarrolla una enfermedad importante y otros en que sus encías están en mejores condiciones. Digamos que la gente ya piorrea cuando los dientes ya están totalmente flojos y están cayéndose. A veces viene la gente que dice que se le ha caído el diente espontáneamente. La piorrea se trata en momentos en que los dientes empiezan a tener problemas, que empiezan con movilidad, que empiezan con sensibilidad, que empieza el sangrado. Cuando nosotros tratamos a tiempo, es una enfermedad crónica en que se tiene tratamiento y tiene una solución muy aceptable. Las encías sanas se mantienen con una dieta, o sea, no conviene hacer alimentación a todas horas, que fomenta el mayor crecimiento y proliferación de gérmenes. Y conviene hacer tanto un uso de un cepillado con una técnica adecuada, como el uso de seda dental o cepillos interproximales. Cuando ya tenemos una enfermedad en las encías instaurada, las encías se retraen y quedan espacios entre los dientes en donde se acumula un montón de placa, y entonces no vale solamente con cepillarse, sino que hay que utilizar cepillos interproximales, aditamentos específicos para el mantenimiento. Una señal de alarma habitual es el sangrado en las encías, que puede no aparecer sobre todo en fumadores. En fumadores disminuye la vascularización de esas encías y muchas veces, aunque tengamos un problema avanzado, las encías no sangran. Y otro dato alarmante puede ser un aumento de sensibilidad, y una de las causas de esa sensibilidad puede ser esa enfermedad en las encías. O empezar con movilidad en un diente. O sea, nosotros hacemos tratamientos de limpieza, tratando de eliminar todo el sarro y eliminando las zonas de encía inflamada que están incrustadas de microbios, de gérmenes, y que esos mismos gérmenes van produciendo supuración y prolongando la enfermedad en las encías. Bueno, el mantenimiento es especialmente importante. La periodontitis es una enfermedad que es crónica y es progresiva. O sea, nosotros no devolvemos a las encías el estado de antes de que tuviesen esa enfermedad. Lo que hacemos es detener el proceso. Entonces, muchas veces ya son piezas más complicadas de mantener limpias y que requieren, bueno, pues más tiempo de higiene en el domicilio y luego acudir a visitas con periodicidad. Si en las citas de mantenimiento todo está bien, pues encantados de la vida y nos vemos en la siguiente. Pero nunca es un paciente en el que pueda pensar que se le ha hecho un tratamiento y que su problema ya está solucionado. Está detenido, pero no se ha curado de su problema en las encías, porque a poco que vuelva a tener placa bacteriana o haya sarro, el problema revertirá. Hai outro teatro máis aló do que enche as grandes salas ou o que ten os grandes nomes nos seus cartéis ou o que é recoñecido e seguido por masas. Hai outro teatro, que é o teatro que vai dar paso a ese primeiro teatro do que falaba, e outro teatro tamén moi premiado e moi recoñecido. Hoxe temos con nos a Patricia Coucheiro, que é unha das integrantes de Mequetrefes Teatro, que detrás de ese nome tamén, con certa sorna, hai moito traballo, é unha idea moi clara, ou polo menos neste
neste momento cara onde queren ir. Patricia, benvida. Gracias. Eu dicía que primeiro hai eso, que hai un teatro que todo o mundo como que sigue, recoñece, non? Pero bueno, ese teatro normalmente naceu de experiencias como a vosa. Claro, eu ainda diría máis. Actualmente hai un teatro profesional, hai un teatro aficionado que se ampara nun concello, nunha biblioteca, nun Que está moi clube ben, de lectores. nunha asociación de No, amas no, de no, casa. no, no. Eu sempre apoio moito ese tipo de teatro. As amas de casa que de repente fan a súa obriña Sí. por pasalo ben. Pero o que che dicía que ainda hai, para min, para nós como grupo, ainda hai un teatro máis aló dese teatro máis aficionado, dese teatro máis profesional, que son aquelas compañías, aqueles colectivos que nacen improvisadamente, que non están inmersos ou insertos en nada específico, pero que queren traballar e queren amosar as súas obras. O que pasa Eu creo que aí estamos nós. Vos estades un pouco en terra de ninguén. Exacto, é o que che veño a dicir. Non somos un teatro aficionado que pertence a ningún ente, tampouco somos profesionais. Hasta ahora, hasta fai pouquiño, fomos unha compañía universitaria, que irás que non, pois amparaste nalgo, pero ahora de repente, como moitas outras compañías, atopaste, pois, o que ti dis, en terra de ninguén, hai un pouco querendo traballar nunha liña que non sabes moi ben a que, non? Entón, Mequetrefes tamén vaya nome, O nome... Naceu un pouco de coña, supoño, e quedachedes con el. Foi complicado, pensámolo moito, e non te creas que foi aí un estudio moi teórico, empezou a haber unha tormenta de nomes, e de repente ese nome xurdiu, e, home, sonoramente eu creo que está ben, e sentímonos moi identificados, cada vez máis con ese nome, fíxate. Por que? Bueno, non é moi difícil averigualo. As peripecias que viviu a compañía e os seus membros ao longo destes 5 anos foron moitas. Ao final o nome parece que o levamos escrito na fronte, Sí, sabes? non? Mira, Exacto. Estaba a ver, perdón. Mequetrefes, non? Nace hai 5 anos, no ano 2008, ao amparo do Teatro Universitario, da Facultade de Ciencias da Comunicación, penso. E entón, non sei cantas xente erades nese momento, pero tampouco tratase de facer historia, sino máis que nada de falar do que fai Mequetrefes na actualidade. Entón, nese momento nace, non sei cantos erades, pero, eso, sobrevivides 5 anos. Sí. E cunha proposta moi peculiar, que vos escribides os vosos textos, sempre teñen algo denuncia, realidade social, non? Sí, a ver, nos empezamos fai 5 anos, éramos 3, sempre fomos 3 membros. Pero sempre os 3 membros? Sempre os 3 mesmos. Lucía Barrategui, Esteu Azañón e eu mesma. Ah, moi ben, é que eu pensei que ao longo destes 5 anos a cousa forase... No. Xa sabes como é isto, non? Que se vai movendo No, e... explícoche. A idea naceu de Lucía e máis eu, tuvemos esa iniciativa, despois contactamos con Estevo. Enseguida empezamos a traballar e nos entendimos ben. De alí a 2 anos, creo recordar, no 2010, tuvemos unha proposta de ampliación do grupo. E foi un momento delicado, porque é complicado dicirlle a alguén, pois non era a nosa idea deixar a nadie fora. Pero por aquel entón estábamos empezando a descubrir unha maneira de traballar xuntos que nos interesaba moito e que cremos que foi posible gracias a ser persoas que estudian o mesmo, que conviven moito, que teñen unha mesma maneira de entender as artes escénicas. Entón, mimamos moito eso e eu, agora con perspectiva, alégrome de que fora así, porque foron 5 anos dun profundo entendemento e dunha entrega total hacia o traballo por parte dos 3, un núcleo pequeno, é máis fácil realizar certas cousas, xa che digo, con perspectiva, creo que esa foi unha das claves de que traballáramos como traballamos. E nestes 5 anos de Mequetrefes Teatro, que hoxe en día xa non pertence ao Teatro Universitario, senón que están nesa terra en que ainda non son profesionais, pero tampouco son afeccionados o máis estricto nome o máis estricto sentido da palabra, fuchedes recoñecidos, que eso tamén é importante, porque a xente sempre di bueno, os premios son subxetivos, sí, son subxetivos, pero bueno, tamén axudan e danche como ansias, non? E danche como gañas de seguir traballando. A ver, eu creo que os premios son fundamentais ao nivel que nos estamos moito, porque primeiro dan folgos. E dan pasta tamén, algúns. E dan diñeiro. Nos, se agora nos podemos permitir o luxo de seguir adiante sin o apoio da universidade, é moito por esos premios que fomos recabando e que agora mesmo nos permiten ter un colchón mínimamente asequible para seguir traballando. Non doadamente, claro, pero un mínimo, non? E creo que tamén son fundamentales para dar visibilidade. Dicir, nós estivemos nominados 3 anos ao Premio Xuventude Crea, por exemplo, gañamos un ano o primeiro premio, este ano gañamos o segundo premio,
son veces que mínimamente, xa para empezar, che dan a oportunidade de volver a representar a obra. Bueno, danche oportunidade de volver a representar a obra e vamos a falar as cousas como son. Ou, por exemplo, que Patricia este hoxe en día nesta entrevista, porque Exacto. ali foi onde coñecían a Patricia e dixen, oh, que interesante, por que non te ves un día e falamos de... Sí. É un xeito de que É un estés xeito de movendo. promocionarse constantemente, exacto. Básicamente, pero tamén fora de Galicia, o Xuventude de Crea estivo moi ben, aparte son uns premios que están moi ben dotados económicamente, pero fora de Galicia tamén tedes experiencias onde fuchedes recoñecidos, non? Sí, nos estivemos 2 anos nominados no Festeaf, un festival... Tamén, perdona que che diga, medo lle debe de dar a xente dos festivais cando vos presentades, porque sempre non ides un ano, sempre estades 2 veces. Bueno, eu supoño que eu quero pensar, porque creo que así que en Madrid se quedaron con bastante bo sabor de boca da primeira vez que estivemos presentes, lles interesou a nosa maneira de facer teatro, sobre todo o tema de que fora unha creación colectiva, escrita íntegramente por nós, e brindousenos esta segunda oportunidade. E o que che iba a decir, unha oportunidade que nos veu xenial porque este ano fomos recoñecidos co premio Mellor Grupo. E como se chama o festival? Que eu interrumpinche nun... O Festival de Teatro Aficionado de Rivas Vacia Madrid, Sí, do sí. Concello de Rivas Vacia Madrid, un festival a nivel estatal, presentáronse aproximadamente 100 obras de toda España. Ia a dicir un taco, ia a dicir, No, 100 obras... É un número importante. Foron seleccionadas 9, esas 9 tiveron a oportunidade de representar a súa obra fronte ao xurado, que xa é unha oportunidade de levar a túa creación máis alá da Terras Galegas. Xa che digo, entre os premios que houbo, fixémonos co premio mellor dotado económicamente e co que, sinceramente, para nós significa máis, porque nós non traballamos para unha interpretación personal, é dicir, o recoñecemento da miña interpretación, o recoñecemento, senón un recoñecemento de traballo como grupo diferenciado de outro tipo de compañías. E fora aí onde estivera Estevo tamén que levara o premio, estivera nominado o mellor actor ou fora noutro... Non sei, nos ali en Madrid temos un grupo como referencia que son Marujasp, que é unha compañía, non sei de que provincia, que acada moitísimos premios a nivel estatal e sempre está presente aí, fan moi bon traballo. Ben, que necesitades neste momento? Necesitamos folgos. Mira, desde que empezamos non tivemos máis que folgos, e os folgos valeron para moito. Desde logo, para min, valeron para bastante. E agora temos folgos, agora estamos separados, cada un está continuando pois os seus estudios nun sitio distinto, Estevo está en Coruña. Pero tedes unha obra en cartel, unha obra que está funcionando, porque a ver se a xente vai pensar, imagínate que hai alguén que este vendo e diga, pois a mí apeteceríame para o meu concello ou para a miña sección de veciños chamar estes rapaces. Exacto, pois a ver, nós cada ano propuxemos unha obra nova, é dicir, o ano pasado rematamos de mover a penúltima e agora este ano movemos a última, sempre funcionamos así. A par que vamos preparando a nova, movemos a última. A última chamase Folie à Trois, Paranoia Compartida. É unha obra escrita íntegramente por nós e pretende ser un pouco unha sátira das paranoias que existen hoxe en día na sociedade. Pois estou enfermo, teño este síntoma, xa estou enfermo, tema de nacionalismos, tema de videntes, é dicir, un pouco non é un humor fácil, non pretendemos facer un humor fácil tampouco. Sodes bastante absurdos, non? Sí, tiramos máis por esa liña. O que lle presentamos ao público son sketches interrelacionados, pero tamén non planteándolles unha situación pechada, senón unha situación que les poden trasladar a súa vida cotiá, se poden atopar con ela, e poden, ao mellor, de aquí en adiante, analizar, pero realmente, por que actúa así ou por que está pasando estas cousas, non? Que lonxe de ser graciosas, como nos as mostramos en escena, moitas veces son problemáticas, incluso. Neste momento estades a mover esa peza teatral, e que queredes facer? Ou que queres facer? Xa que estás ti aquí, podes falar do que queres facer ti. Porque ti estudiaches comunicación audiovisual. Sí. E agora fagoche esa pregunta de, e tú que queres ser de maior? Mira, esa pregunta tiñame que haber feito moito antes, pero eu non era unha persoa con vocación. Creo que os meus compañeiros teñen máis vocación de comunicadores que... Ah, vale, pensei que era con vocación de actriz. Eu non tiña vocación, metíme nunha carreira preciosa, moi bonita,
pero cun futuro complicado hoxe en día. Quizáis fai 10 anos non, hoxe en día complicado. Non me arrepinto polo simple feito de que foron 4 anos nos que a comunicación audiovisual e o teatro e o mundo escénico conviviu nunha armonía perfecta. Entón, para min foron 4 anos realmente aproveitados. Agora mesmo estamos, bueno, isto é anticipar moito, pero Mequetrefes está cunha idea para cunha proposta teatral a nivel cidade de Santiago, que non vale a pena adiantar porque está aínda emerxendo. Mira unha cousa, isto é, se non están as cousas atadas e ben atadas, ti caladiña, tiras así dúas pinceladas, non se vai a estragar por unha tontería, non. Estamos con, eu ahora mesmo estou inmersa no tema teatral, se é a túa pregunta. Esa é a miña pregunta, o tema teatral non se vai quedar nunha anécdota, non se vai quedar nesto de cando teñas 60 anos, dicirlles aos teus netos, é que eu cando era nena tiña un grupo teatral. Non. Nos pretendemos seguir adiante, o meu compañeiro Estevo ten o título de arte dramática para empezar, pero tanto Lucía como eu tamén queremos apoiar esa formación con experiencia. O mellor non queremos seguir coa compañía, pero sobre todo que temos presente que queremos seguir estando na escena teatral galega. Dunha ou doutra maneira, simplemente vou dicir iso. Nós ahora mismo, Estevo máis eu, estamos traballando nunha proposta de microteatro. Lucía, que está en Madrid, está un poquinho máis lonxe, está nos apoiando, esperamos que po ano que ven se volva a reintegrar, entón seguimos preparando, seguimos traballando escénicamente, pero sobre todo seguimos interesados na situación teatral actual de Santiago de Compostela e queremos facer algo ao respecto, porque, como che digo, cremos que hai compañías que están nunha situación similar á nosa, coñecemos ben esa situación e cremos que deben ter algo de axuda para canalizarse, porque, inda que Santiago, todos o sabemos, ten unha intensa vida cultural, pode ter máis incluso da que ten, e teatralmente podería ter máis, asegúrocho. Hai moitísimas compañías, calquera persona que se achegue á Mostra de Teatro Universitario de Santiago de Compostela, cando menos ve que hai persoas que queren dicir algo e que teñen algo que amosar. E son persoas que a maioría das veces teñen poucas oportunidades e teñen pouco amparo, polo que che digo, porque non son compañías profesionais inmersas en circuitos profesionais, nin son compañías que se poidan supeditar a un ente que os respalde. Son simplemente grupos interesados en facer algo. Hai que apoialos. Que intriga. Hai que apoialos. Que intriga. De eso se trataba esta entrevista. Esa entrevista tratábase un pouco de eso, de que hai outra voz. Aí dicíamos, hai esas voces pois máis amateurs, máis de pasalo ben por pasalo ben, utilizando o teatro como vehículo, que sempre digo, pareceme estupendo. Estos grupos das asociacións de amas de casa que fan a tía Lambida, estas obras de... Sí, moi famosa esa. Claro, que esta debe ser a obra de teatro máis representada da historia. Eu tamén a representei, non claro. E despois está o profesional, pero hai un camiño aí no medio, hai unha especie de purgatorio, onde estades a purgar unhas penas inexistentes, unha serie de xente que sí que é necesaria a vosa visibilización. Que intrigante o que acabas de dicir. Supoño que ese proxecto a nivel compostelán, cando decías estar dun xeito ou doutro. Podo intuir máis ou menos por onde vas, pero calquera dos camiños... Xa falaremos seguramente, espero. Calquera dos camiños que tomes vai me parecer moi interesante. Moita vida Mequetrefes, que aínda que non tiveras vocación para o mundo da comunicación, para estudiala, refírome, que sí que hai esa paixón, que aí sí que se ve que hai moita paixón na historia do teatro, sí que se ve que... Como eu non tes a formación de Estevo, pero tes, non sei que a paixón que ten Estevo, pero sí que tes... Estevo ten moita paixón. Pero que tes moita paixón. Pero eu apoio esa paixón tamén. E que teñades moita sorte os tres, ti, Estevo e Lucía, que vos vaya moi ben, Patricia. Moitas gracias. Un placer. Igualmente, gracias. E nos marchamos, volvemos, como sempre, aquí a Santiago Sí, en Correo Televisión, no vindeiro programa.